Podes saber moito dunha cousa ou un pouquiño de un montón. Eu son desa corda, así un pouco, non sei de nada, pero gústame probar con todo. Porque me gusta moito traballar coa cor, xa se ve. Te encanta, é o meu rollo. Gústame pois sentarme por aí debaixo dun castiñeiro trenzando un tal e ou gústame ir a buscar un artesán e facer kilómetros por aí, é que eu iso non lle podo chamar traballo. Hai algo que me quitou a artesanía? Bueno, a verdade é que se poño na balanza deume moito máis do que me quitou. Empezar en Barcelona axudoume un montón, porque de repente, sen nos pedilo nin sen facer nada, aparecíamos en un montón de publicacións, viña xente de todo o mundo. Mira, ves? Sí, sí. Dane Boa, Conversaciones con Creadores, el podcast de la artesanía gallega. Presenta María Gómez Domínguez, especialista en comunicación y marketing cultural. Belén Leiro es la fundadora de Casa Atlántica, un proyecto que reinterpreta la artesanía del noroeste desde una mirada contemporánea, con especial atención a los oficios y a la producción en entornos rurales de Galicia y Portugal. Su trabajo más personal, como creadora y cestera artesana, ha llegado a colaborar con firmas como Loewe y algunas de sus piezas forman parte de colecciones en museos como el Thyssen o el Reina Sofía. Además, Casa Atlántica ha sido reconocida en los Premios Artesanía de Galicia 2025 con una bolsa Eloi Gesto, impulsando la continuidad y la innovación del taller. Hola Belén, bienvenida. Hola María, gracias. Gracias por estar aquí, gracias por vir con este tempo intempestivo galego. Sí. E gracias por darnos este ratiño no Dane Boa Podcast. Gracias a ti, porque para min é unha honra, non o digo para min de verdade é unha honra, ademais, dado as persoas que me precederon aquí, as que xa entrevistache. Bueno, estou encantada de participar. Alégrome un montón. Bueno, achegámonos un pouquiño a ti, o teu mundo, o mundo de Casa Atlántica, o mundo de Belén Leiro, pero a min gústame preguntarvos directamente a vos, as que vos sentades aquí, quen é Belén Leiro? Bueno, esa é a pregunta do millón. máis difícil. A min, cústame, ás veces cústame un pouco, non? Autodefinirme, pero bueno, non sei, supoño que neste contexto, pois son un artesán bueno, non sei, tampouco, son unha persoa moi normal, non sei como definirme. Moi inquieta, non? Un alma moi inquieta e sempre estás en moitas cousas. Bueno, sí, seguindo un pouco a introducción que fixeches, eu teño unha marca que se chama Casa Atlántica, que fundamos fai moitos anos, 12 anos, ou case 12 anos en Barcelona. Eu vivín ali pois media vida adulta, vivín moitos anos en Barcelona e acabo de voltar aquí a Galicia fai como 2 anos e medio, alá polo finais do 23, e ben, pois... Estamos agora no 26, co cal, bueno, un recorrido... Sí, xa di unhas cantas voltas por aí. Sí. Entraremos en detalle, falaremos de Casa Atlántica, por suposto, pero, bueno, falaremos sobre todo de ti, Belén, porque, bueno, ti tes unha historia tamén familiar, moi potente, un entorno pois moi chulo, dos que dan envexa da boa, entonces quero falar de todo con calma, pausadamente, pero sempre nestes primeiros intres, nestes primeiros minutos, gústame preguntarche por algunha, non sei, algunha exclusiva, algo que teñas, algún proxecto que este agora mesmo entre mans, do que despois podamos falar máis. Sí, a min, como decías, sí que me gusta moito experimentar e probar, e como que falábamos sempre dos artesáns que máis os de hoxe en día, que temos moitas inquietudes e temos, ao final, sempre se nos pide facer cousas moi diferentes.
Durante un ano podemos probar 1000 técnicas pola demanda do mercado tamén, non? En parte, pero tamén porque nos apetece a nós. Somos antigamente ao mellor un artesán ou un cesteiro, pois dedicaba toda a súa vida a facer 4 pezas e repetilas, e era un pouco isto, non? Especializábase naquilo. Nos, claro, bueno, din que hai como dúas opcións, non? Podes saber moito dunha cousa ou un pouquiño de un montón. Eu son desa corda, así, un pouco, non sei de nada, pero gústame probar con todo. Entón, iso que me preguntabas, que me enrollo, como que ando probando, que plans teño, pois probar, por exemplo, materiais como as follas do millo, que me encanta, e plantamos na casa, que falabas da historia familiar un pouco que teño esa sorte, e é un material que me gustaría moito, que estou empezando a probar e a ver como funciona, e as posibilidades que ten, e fixen así algunha peza, algún prototipo, e quero un pouco explorar ese material. Estaba agora probando se podía teñir, teñino de varias cores, aí teño unha peza que están teñidas as follas do millo follato de 2 cores, funciona, e porque me gusta moito traballar coa cor, xa se ve, xa se nota. Se nota, encanta, o meu rollo. Entón, aínda que traballo con fibras naturais, sempre teño que gustarme meter algo de contraste. Entón, estou un pouco nesas, pero niso en paralelo con outras 25 cousas. Claro, como non podía ser de outra maneira. Bueno, pois logo entraremos máis e preguntareche máis por unhas e outras desas 25, pero imos ao principio da historia. Como empeza todo isto? É dicir, como chega a túa vida, seguramente o entorno, claro, nacer onde naciches, non? Tivo moito que ver para que digas, quero traballar cas mans, quero empezar a adentrarme na cestería, quero traballar coas fibras. Sí, o da cestería sí que foi un pouco casual, ainda que non o pareza, porque eu vivía en Barcelona e a verdade non tiña contacto nin aquí co traballo do meu pai, nin ali dedicábame a outras cousas. Pero un día aquí, estando por aquí, atopei, en Portugal, nun rastro, porque a min tamén sempre me gustaron moito as antigüidades, pois iso, a artesanía, evidentemente, xa dende pequena, calquer peza que vía antiga, eu rescataba, quería arranxala, que guardaba, viñan e dicíame, onde vas con iso, que atopache por aí, eu era como unha cousa xa. Entón, pois atopei en Portugal unha botella antiga, non teño aquí, trenzada con cables reciclados, e facía como un patrón de cores, era azul, blanca e vermella. Entón atopei esa botella trenzada e dixen, eu quero facer isto, quero replicar esta peza. E esa peza foi a primeira peza de cestería que eu fixen realmente, de maneira autodidacta, eu só en Barcelona, leveina para Barcelona, busquei cables do que atopaba, reutilizados, e trencei unha peza como esa. E foi como empecé facendo estas tipos así de máis de botellas e tal, porque me maravillou aquela botella antigua trenzada e que nunca, como me evocábame algo de outro tempo, pero non tiña, nunca, sorprendeume moito, nunca as vira. E foi aí un pouco como empecé, entón sí que logo viña, e xa me saltou como ese interese, viña onde meu pai, como podo facer este remate, como podo darme algúns tips, non? Consellos, pero, non? Sí, pero... Claro, porque imos a contar, para que non nos saiba, que eres a filla de Álvaro Leiro, sí, pero ademais, bueno, tes unha irmá, sí, Vitoria Leiro, que tamén está nas mans... Sí, a miña irmá traballa con el, non se prodiga tanto por estas feiras, pero é maravilloso, ten unhas mans que, vamos, eu penso que é a mellor de todas, porque as pezas que fai prototipos para marcas como coas que traballa o meu pai, de firmas de luxo, que bueno, que é impresionante o traballo que fai, cun detalle, cunha man que ten cunha técnica que eu son incapaz, penso, eu non teño esa paciencia, e ela sí que o ten, pero está máis no seu... Por eso decía antes, non? Ao principio que me daba moita envexa boa do entorno que tende, non? Ese hub creativo artesanal que, bueno, ao final ten que ser moi estimulante, ten que ser moi constructivo, ten que ser moi, non sei, moi divertido. Imagínome a familia Leiro, as comidas familiares, as cenas familiares teñen que ser unha festa. Imaxinas, porque é, monotema,
que a veces, non sei, a miña nai é como, podemos igual falar de outras cousas, non, pero de ben xa está acostumada, é broma, pero sí que somos un pouco xa obsesión, un pouco, xa nos ven de serie tamén, xa o meu avó, o meu bisavó tamén facía, perdón, era mestre de obra e facía artes decorativas, entón xa aquilo xa ven dos bisavó, que era artesán, era moi perfeccionista, e temos esas, non? Como esas rutinas na casa. Unha historia familiar de moito tempo. En diferentes, non? Disciplinas, pero coa mesma, ao final, un pouco coa mesma filosofía e con ese xeito así de que... É moi conectada co mundo rural, non? E coas fibras naturales, mira, ahora xusto que comentabas, non? De traballo coas follas de millo, ao final é como unha necesidade de traballar con elementos que veñen da terra, non? Sí, ou que, sobre todo, sei que veñen con elementos naturais, porque iso, eu criei-me tamén nun contexto de aldea, que para min é o que máis me, marcoume, evidentemente, todos en Galicia, non? Temos aldea, pero eu vivín ali, criei-me nunha aldea, e coa miña avoa pois ensinábame a coser, a calcetar, a ganchillar e todo iso, claro, é que é o que máis valoro na vida, algo feito a man, sempre para min foi como, bueno, isto é o familiar, non? O máis potente, aquilo máis de dentro. E logo tamén, a veces tamén uso materiais que non son tan nobles, ves, que restos de cables, materiais reciclados, que tamén forman parte do noso folclore tamén, aproveitar o que tes para, non, é da nosa filosofía de vida moito tamén dos galegos, e facer cousas bonitas cuns restos que teñas por aí, non? Como a historia tamén dos cables, non? Que falabas. Claro, neste tempo, logo falaremos máis en detalle de Casa Atlántica e dese proxecto como tal, pero, claro, tendes traballado tanto en familia, en equipo, como de maneira individual, comentábamoslo no editorial, con marcas de moita referencia, non? Como o caso de Loewe. Como se encara un proxecto como ese? Que significa para ti? Sí, con Loewe continuamos colaborando. Bueno, o meu pai ten xa unha relación con eles xa de moitos anos, e agora a miña irmán, eu tamén fixen proxectos pola miña conta e colaborando co meu pai. E a verdade é como un espaldarazo, non? Que poidas, que te elixan, non? Ou que, ainda que sexa pois un pouco de casualidade, pero sí que é, bueno, pero é require moita dedicación, e non é todo tan, non por eles, nin por esta marca, que esta marca en concreto respeita moito os artesáns, o traballo, os tempos, todo, pero sí que, bueno, que tes que require que se te metes, tes que cumplir, tes que facer un traballo moi profesional, e entón iso require moito esforzo e moito tempo. Pero bueno, todo é nisto, porque claro, tamén idealizamos, facemos cousas bonitas, non? Pero ao final sí que é unha industria, non? Pequeniña, porque somos micro empresas, pero é unha industria, non é só hai cousas bonitas e estamos aquí no campo traballando, non? E todo moi idílico, non, para nada, e a veces é duro e é complicado, xa o saben, xa cho dirían todos os que pasaron por aquí. E nós, bueno, tamén por desacralizar un pouco, non? Que a veces parece como que todo é bonito. Todo é así, e que se nos apareceu aquí, nos iluminou algo e fixemos artesáns e... Non, ten luces e sombras. Sí, é máis normal todo o que parece, e é un traballo. Ao final é como se estou poñendo o café, se estou facendo tornillos nunha fábrica, estou trenzando e teño que cumprir, teño uns procesos e ou que sexa, unhas entregas, uns tempos, unha xestión, bueno, é obvio, non? Todo o que estou dicindo, pero... Non, ao contrario, moitas veces fai falta recordalo, non? Porque sabemos que nos escoitan pois moitos artesáns xa consolidados, pero tamén persoas que están pensando, non? Si a artesanía é unha vía vital para eles, e está ben que poñamos en valor as cousas boas, as cousas menos boas, e sobre todo que se lle poña a cabeza, que é o que estabas contando agora, por ser algo que de obvio nada.
Belén, no caso de Casa Atlántica, que ao final eu, cando vía desde fora, coñezo proxectos fai moitos anos, teño esa sorte, coñecerte a ti o proxecto fai moitos anos, decía, ao final é un pouco, agora cando me contaches a historia da botella, non? De ir rescatando tesouros de distintos sitios e ir dicindo, oye, isto, mirade aquí, non? Botadelle unha mirada a isto que igual estaba pasando desapercibido, non? Como xurde todo o proxecto? Decías, estabas en Barcelona, e cal era un pouco o propósito de Casa Atlántica e se sigue sendo ese mismo? Claro, ese mesmo xa non. Naquel momento, claro, é cando te vas fora que valoras un montón de repente todo o que é o teu, o propio e o que xa non tes ali. Entón, dix, isto como podo homenaxear eu a miña terra, os meus obxetos cotidianos que ali non coñecen. Entón, comezamos un pouco a levar cousas de aquí e do norte de Portugal para lá, non? E a xente encantaba, lle funcionou un montón. Ao principio era solo seleccionar e aquilo que nos gustaba e levar, non? Nun estudio que tiñamos ali, non? E bueno, pero logo xa, pois, apeteceunos, pois, tamén diseñar unhas pezas, autoproducilas nós, e foi así un pouco como... E ali tiña moito sentido e funcionaba moi ben. E aquí, claro, a pregunta do millón é esa, que facemos aquí agora? Pois claro, a min tamén me gustaba moito, e o meu socio tamén, Lester, a idea de que, bueno, Galicia non sexa só facer como que non sexa só un lugar do que inspirarse. Galicia, refírme a todo, bueno, a nosa cultura, senón tamén un sitio onde crear, dende que se poden facer cousas. Non hai que estar fora, claro. Enténdese, entón, pois, por iso tamén decidimos, pois, voltamos e xa imos vendo, e estamos nesas. Claro, por iso agora estades aquí, a Casa Atlántica, bueno, ten a súa función online, evidentemente, pero agora o equipo está aquí, a idea é que sucedan cousas aquí, non? En Galicia. Sí, e, bueno, tamén ten moito todo o sentido do mundo, porque, ademais, claro, producimos aquí, e iso, pois, me parece que se pecha un pouco o círculo para arrancar aquilo. Foi un spot o mellor lugar do mundo, porque, para mí, Barcelona axudounos un montón, pero, bueno, agora que xa levamos uns anos de rodaxe, pois, xa podemos, bueno, permitirnos pois un pouco tirar por outras vías. E que papel, importancia, relevancia está tendo, xa sexa no caso de Casa Atlántica como tal, ou nos propios encargos, proxectos que ti tes, que agora falamos máis, que papel ten o mundo do interiorismo, os interioristas, a arquitectura? Moitas veces falamos no podcast deste trasvase, non? E de reunión de mundos onde está a artesanía, pero esa transversalidade con outras cousas. É fundamental. Para nós tamén, si, traballamos moito con interioristas, con encargos, e encántanos, porque, é verdade, teñen unha sensibilidade, e tamén os interioristas ou profesionais que se chegan a nós, ou a marcas como a nosa pequenas, xa ves, coinciden, non? Están un pouco alineados coa nosa historia e coa nosa filosofía. Entón, entenden os procesos, entenden que aquilo vai tardar pois 2 meses, tal encargo, encántanos. Todos os que queiran vir son moi ben recibidos e facemos o que podamos sempre para argallar de alguna maneira para poder colaborar. E claro, que é o que falábamos antes, ao final somos unha industria pequena, pero temos que tomarnos un pouco as cousas tamén como unha que sexa viable, porque claro, falase moito da falta de relevo nas artesanía en xeral, pero tamén hai unha falta de viabilidade importante, penso, non sei, bueno, non me vou a... Non, pero interésame, que pensas en ese sentido que se pode un pouco facer desde a artesanía para que ese relevo realmente sexa real? Bueno, tamén é unha pregunta boa, como a todos os que faz, pero é como... Pois mira, por exemplo, crear... Estamos nun espacio que se chama Os Casares, aquí en a Galería Vilaseco, e crear espacios como estes, que espacios como estes, fomentalos e existan, onde se fan, se realizan,
pois eu fixen aquí unha formación que se chama Fibranzas en 2025, na que podemos aprender pois diferentes técnicas, procesos, bueno, ao que lle interese que se informe porque é maravilloso, e que existan, que se fagan posibles espacios como este, que se fomenten, donde os artesáns e os aprendices poidan compartir, poidan, bueno, que as administracións participen disto é xa fundamental, que aquí, bueno, temos a sorte de que pasa, pero Moitos sitios non. moitos sitios non. E bueno, pois iso é unha dos apoios importantes, porque senón Se non formas, se non... Sí, se non existe un sitio, sí, se non, eso xa é básico. Se non se tes que ir ti pola túa conta, pois sí, tamén o faz, pero ao final ten menos recorrido, é moito máis intelixente, concentrar esforzos, por iso, bueno, este pareceme colaborar, é fundamental, e axudarse, e non competir tanto ao final. Sí, nin ir cada un polo seu lado, porque ao final, é o que decías ti, somos unha industria, digo claro, o sea, pequeniña, somos unha industria. Sí, é certo. Eso é así. E claro, tamén iso, e apoiarnos, colaborar, vese as colaboracións entre artesáns, colaboracións entre, bueno, entre todos os que sectores que poidan entrar, o que dis co interiorismo, sí, bueno. Contame un soño. Ai, un soño. teño moitos, pero... Pois quédate con un ou dous, veña. Poder que a noso traballo poida seguir durante moitos anos. Levo todos estes anos con este proxecto 12, pero poñamos que levo case 15 traballando en artesanía, pois poder continuar outros tantos e que vaya e ver como que vai ben, que outros xente se incorpora, que iso que é que ao final somos 4 gatos e estáse moito discutindo ás veces a artesanía tradicional ou a contemporánea, ou isto vale, isto non vale. Se nos pomos moi a escoller moito, quedan 3. Entón, vamos a ver, vamos a coller, non sei, sería o meu soño, ver que, bueno, cada vez somos uns pouquiños máis. E ademais, agora o que decías que antes que é unha oportunidade, este sector, para moita xente xoven ou non tan xoven está pensando en incorporarse e tentalo. Hoxe en día eu non teño nin idea de inteligencia artificial en todo iso, o básico, o mínimo para ir tirando, pero vese que o traballo coas mans e todo isto, eu penso que vai ser difícil que non lo quite por agora unha inteligencia artificial ou todo isto. Entón, bueno, me parece unha boa oportunidade formarse e aprender e tentalo por aquí, a ver se non nos colle. A ver se non. O sea, Belén ten un soño ao final para todos e para todas. Resúmemo ti porque eu disperso, entón ti sintetizas. Para todos e para o sector ao final. Sí. E se pensas no teu traballo máis persoal, non? Como Belén a creadora, Belén a que non para, Belén a que se mete en 50 sarillos, os 25 proxectos que están abertos, sabes? Sí. Pensa ou trae a memoria un proxecto que lle teñan moito cariño ou algo que fora para ti un hito moi importante na creación? Bueno, pois mira, un recente o de a colaboración que fixemos co Museo Reina Sofía, que ademais o director é galego, e Manuel Segade, e, bueno, foi unha proposta que, bueno, non podíamos dicir, fixémola en colaboración co meu pai, e foi moi bonito. Fixemos unha reproducción dun teatrillo de Maruja Mayo, unhas pezas que xa non existen e por fotos tivemos que replicalas, e eran monecos de palla, eran unha escenografía para unha obra de teatro que se chamaba Clavileño e que nunca se chegou a representar foi no 36 e todo quedou en tal. E, bueno, pois esas pezas perdéronse e para a exposición Máscara e Compás, que está no Reina Sofía, que penso que remata agora en 2026,
pois fixemos estas pezas e foi un reto increíble. Logo tivemos que facer foi un proceso moi longo de investigación. Tivemos que escudriñar aquelas fotos, ampliálas ao máximo como pudermos, descifrar en blanco e negro, imagínate, as fotos do teatriño do 36 e nós intentando adiviñar que materiais serían, tiñan que ser materiais da época, claro, non lle vas a meter unha rafia de non sei cuánto. Entón, claro, foi super chulo, gustou moito, ademais, logo fomos á preinauguración ali, meu pai e eu que nos convidaron, e bueno, foi un dos hitos. Logo tivemos outros, pero bueno, con algún case morremos de éxito, entón foi mellor non recordalo. Contame algún que non repetirías, si se pode. Perdona la interrupción, pero en este momento las métricas nos dicen que estás 100% dentro de la conversación y tenemos que aprovecharlo. Para que Daneboa siga creciendo, tienes que suscribirte a nuestro canal. Haz tu pequeña revolución y suscríbete a tu plataforma favorita. Tienes toda la información en la descripción. Non fai falta decir como é, o pecador, pero pecado. Non foi con nada de cestería, pero sí que foi tamén coa marca, con Casa Atlántica, por exemplo, fixemos. Bueno, tal vez repetiría porque nos vai a marcha, xa sabes que ao final sempre nos metemos, pero bueno, cada vez con máis cabeza e con máis, non? De todo se aprende, pero recibimos un encargo do MoMA Design Store de Nova York, que eran encantadores tamén, e con eles genial, pero claro, fixanos un pedido tan grande que non pudemos, acabamos fatal. Entón, foi moi guai, pero é iso, que cando chegache de repente algo tan potente que non estás preparado aínda. Foi fai moitos anos, case ao principio de todo. E era cerámica, pero unha cerámica que logo pintamos nós a man con pintura a auga, o meu socio e eu, e foi, bueno, foi o artesán tamén que nos axudaba, que facía as pezas de barro, e, bueno, case colapsa o pobre tamén, e todo. Aí, mira, a raíz da anécdota do proxecto, abrimos outro melón moi importante que se dá moitas veces aquí, que é un pouco esa dicotomía que tendes os artesáns entre coidar unha produción moi concreta, moi específica, incluso exclusiva, frente de repente a atender un pedido de volumen. Claro. Como se xestiona eso? O sea, se che pregunto hoxe, ¿no? Como te estou preguntando en 2026, cal é a visión de Belén neste sentido? É dicir, que é o que prefires ti? Pois que se respeite, eu sempre poño o que hai, os tempos que van, bueno, as miñas non condicións, senón o que eu podo facer, e se che interesa e pode, e che encaixa, ben, senón eu non podo facelo de outra maneira, porque sacrifico parte da esencia, parte de todo. Entón, nós agora eliximos bastante, intentamos seleccionar e filtrar os proxectos e as cousas. Sí. Esas cantidades xa nunca soíamos facelas, pero claro, como era un sitio tan especial e tan guai, pero bueno. Pois ao final, aínda que sea, vamos, con todo o equipo, total. Sí. Pero bueno, de todo se aprende, tampouco me arrepinto, pero sí que ás veces. E a inspiración, de onde che ven, Belén? Cando creas sobre todo obra propia e cando estás traballando no que ti elixes? Non sei, surxe como así moi natural, igual o que falábamos antes de como sempre me gusta tanto homenaxear os materiais, iso que teño a man na casa, as pezas, pois iso, pezas antigas. O meu é facer homenaxes a todo e aos nosos velliños. Pero parte do material antes de, porque a min interésame moitísimo o proceso creativo que tendes uns e outros, porque é distinto, hai cousas en común, evidentemente, pero ti partes do material, e a partir do material traballas ou de súpeto tes unha idea dunha peza e buscas como executala? No, normalmente sí, inspírome en case todo, en pezas xa existentes no noso día a día, e pois se quero facer, ao final, os banquiños da lareira pois eu doulle a miña volta, non? Pero sempre hai algún obxecto, normalmente algunha peza antiga ou tradicional, que me fai como, aquí quero
quero, buscar eu a probar, miña visión desto. Sí, aproveitarme un pouco, non? E logo tamén iso, estar sempre rendindo esa pequena homenaxe á maneira de traballar, aos materiais tamén. E logo tamén a veces o que che contaba do millo surxe como, quero utilizar este material que se desperdicia e que podo facer con ele, é a inversa, non? O proceso. É un pouco... Xusto ibache, ahora que comentas a palabra aproveitar, ibache preguntar por temas tamén de eso, de sostenibilidade, non? De hasta que punto isto é importante no teu proceso creativo e... Claro, non, é que é por coherencia tamén. Eu non sei, supoño que tamén intento na miña vida, na medida do que podes, e tamén que cos anos vas aprendendo, non? Que mercar menos é mellor, é que se mercas algo, pois pero facerte a pregunta, eu intento facerme, isto vaime a durar toda a vida, ou mínimo 20 anos, ou senón é que non me interesa, pois o que nós facemos, queremos que se unha peza, se os nosos clientes nos compran, que nos compren algo para telo toda a vida, que sexa dunha calidade e dun cariño que como antigamente a xente tiña moi poucas cousas, non? Ou moitas menos que nós agora, e valoraba todo o que tiñan cun cariño, pois aquel mantón, aquela chaqueta, aquela sopeira, que temos unha na casa moi antiga que era da bisaboa, pois aquilo, non? Todas esta maneira de, a min pareceme máis, máis coherente, máis lógico que eu fago, pero intento proxectar isto no meu, pois iso, no meu negocio ou na miña maneira de traballar tamén para os demais. Genial. Belén, chegamos a unha parte da entrevista xa moi mítica que verías por aí, as dualidades artesás, vale? Vouche contrapoñer en dúas opcións que, bueno, podes lexilas directamente ou debatir o que queiras, vale? E a túa entrevista fai o que ti queiras. Que maravilla. Artesá ou artista? Artesá. Empresaria ou emprendedora? Empresaria. Microempresaria, podo. Vale, veña. Esta é nova. Negocio ou forma de vida? Forma de vida. Recoñecemento ou cash? É que sen non sei. O cash, a ver, movémonos na coyuntura que nos movemos e é que, si, o recoñecemento non paga. No, cash. Cash, vale. Esta, no teu caso, chama moito, estou desexando a túa resposta. Onde ves mellor as túas pezas? Nunha tenda ou nunha galería? Gustaríame velas nunha galería, non che digo que non, pero vexoas máis nunha tenda. Igual, si, vexoas máis nunha tenda. Por que cho decía? Porque ao final, tío, que faz, e o que levas facendo tantos anos en Casa Atlántica, penso que é algo moi parecido ao que temos falado moitas veces aquí no podcast, é dicir, un coidado das pezas a un nivel que, bueno, sen chegar moitas veces ao corsé, moitas veces que teñen os museos, non? Ou as galerías, sí que hai un trato a peza, sí que hai un trato produto, que moitos artesáns é xustamente o que valoran, non? Claro, sí, é o que falabas antes do meu pai, que para min, evidentemente, é un referente e tamén sempre pon moito fincapé con nós niso, en que o traballo este o mellor acabado posible, en que iso que falábamos, que sexa profesional, que sexa que o arte, por o feito de estar feito a man, non ten por que, bueno, desfacerse e ter defectos, cada un, bueno, ten a súa maneira de traballar, eu concordo tamén con el e bueno. E se tiveras que decirme en dúas palabras ou tres o teu propósito, por que Belén Leiro fai o que fai? Para que? É tamén moi boa pregunta, pois, bueno, supoño que agora xa levo tantos anos que xa é un pouco por inercia, o que, bueno, gústame, supoño que ao final engancha tamén moito este tipo de traballos e de sair das pantallas e poder estar no taller, bueno, é un privilexio hoxe en día, entón, esa é unha das razóns. Logo outra, o que falamos de
de homenaxear e de valorizar as nosas orixes un pouco, e tamén sempre, non, parece que eu vía fai anos, agora por sorte non, pero vía fai anos que ao final a nosa artesanía case que se maltrataba e que non se lle prestaba o valor que, non, e ese era un dos propósitos que tivemos dende o principio, e bueno, moitos, teño un montón, a verdade. Si, cada vez van cambiando tamén, Claro. porque, bueno, pero bueno, sí. No, pero si hai unha liña ao final que se mantén, non? Un norte un pouco, sí. E isto que tes comentado xa moitas veces, non? Desas ganas de homenaxear, bueno, certas cousas que porque sean cotidiás, Sí. non hai que restarlle valor, ao contrario, non? Hai que poñerlle a presencia que necesitan. Imaxinas un final para a túa trayectoria como creadora, como artesá? Dicir, algo que digas, non, se pasa isto, sí que eu deixo. Moitas veces o imagino, que eu creo que ao final si estamos tirando, pero tamén cuestionándonos, pensando se vale a pena, ás veces tamén, bueno, iso, non é unha balsa lineal que vayas, non, vamos, moitas veces non lo imaginamos, porque é duro, ás veces é complicado, pero bueno, que non quero imaginalo. Gustaríame que pudese ter recorrido, sabes? E continuar. Sí. Mira, me asino que tamén moitas veces esas dúbidas ou esas, bueno, decir, non sei se isto ten a contundencia ou estabilidade que eu quería, sí, pode ter que ver con este punto no que imos entrar agora, que ao final o valor, non? Que a xente realmente lle dá as pezas artesás, as creacións propias. Ti crees que a xente valora a artesanía? Moi pouca, a verdade, penso. Que sí que é certo que a nos parecenos moita porque nos movemos no noso micromundo, de nosos colegas e familia e artesáns e amigos, pero logo penso que, bueno, xa vemos como está un pouco o mundo, non? E non creo que non o suficiente, non? Esa cultura de canto se tarda en facer algo. Eu vexo moito tamén nos talleres que imparto e que a xente sorpréndese do que se demora, do que se tarda en facer un anaquiño de trenzado e incluso me teñen dito, a partir de agora vou pensar mellor, non? Sei o que custa, non? Claro. E, bueno, pero, a ver, a xente non é parva, evidentemente, sabe? O tema é que lles compense e que o valoren hasta o nivel de decir, vale. Claro, que o que falamos de que menos cousas con máis valor, con máis calidade destas que xa non se encontran, que iso, unha peza coa que tiñas un vínculo, aprender a valorar esas cousas, xa non só a artesanía nin o tempo que se tarda, senón que ti vexas como que estás comprando máis que unha peza, non? Estás, iso. E pensas que os artesáns, as artesáns, tendes o deber, de alguna maneira, de poñer en valor a artesanía, por exemplo, empezando co tema dos precios? Sí. Canto de culpa teñen os artesáns de que a xente non valore ou non está disposta a pagar? Sí, eu falo a veces con colegas e claro, bueno, temos que, nós os primeiros, que valorarnos, porque senón, pois, pero pasa moito. O que pasa é que, bueno, non quero entrar como a valorar pois o xeito que ten cada un de traballar, non? Porque, bueno, cada persoa, pois, fai como pode, como considera. Como fas ti? É dicir, ti é algo co que xa estás totalmente clara a hora de poñer valor, precio directamente dos teus produtos, ou é algo que aínda traballas? Eu penso que eu teño xa bastante superado, teño que traballalo aínda un pouco máis, sí, é certo, pero bueno, polo menos sei, cando sei que estou facendo mal ou que me estou columpiando, son consciente e penso, bueno, pois deberías aquí, iso, cargar un pouco máis e prestar un pouco máis de atención aquí, pero, bueno, creo que xa o teño bastante, sí, bastante, porque é que non me compensa. Outro día preguntábame, como elixes as colaboracións, que faz? Pois con cousas, con proxectos que nos interesen, que nos compensen, non só no económico.
ás veces hai proxectos nos que queres participar sí ou sí porque son maravillosos e non te vas a forrar mucho menos, ni nadamos en el dólar aquí nadie, pero bueno, pero sí que me ten que compensar de alguma maneira, senón non prefiro pois facer outro, estar paseando. Que maduro, de verdad, Belén, agradecho que mo contes con tanta tranquilidade e franqueza, porque é verdad que é un temazo que costa, que penso que é superútil, axuda moitísimo que personas pois como a ti que o digan tan claro, é que hai que valoralo, hai que estudialo, non é só porque porque me apetece, non. Por eso me gustou tan claro que teñas esa resposta de empresaria, o sea, sí, realmente isto números, hai coherencia, hai coherencia, sí, falo con moitos colegas tamén, con Cristina de Anaquiños, con amigas que son maravillosas e tamén se dedican, pois sempre o comentamos. O que pasa é que temos que leválo a cabo. Que exacto, que facelo así. Estamos niso. Cal dirías que podría ser unha medida ou unha axuda que poderían ter os artesáns, sobre todo cando empezan, para axudarlles justamente neste punto, non? De valorizar, de coñecer tamén como poñer eses prezos? Se che ocorre algunha medida, algo que podría facer a administración neste sentido ou as fundacións? Sí, eu creo que ter competencias un pouco de xestión é fundamental, porque senón é unha pata que coxea e non falábamos da viabilidade tamén dos proxectos, e senón que non saen as contas e non se ve. E a administración tamén pode axudar moito con formacións, con espacios onde se facilite, se aprenda, se ensine e, bueno, non sei, pódense facer moitas cousas, sí, pódense facer moitas cousas, pero, bueno, é complicado, non é fácil. Claro, é un camiño longo, pero, bueno, efectivamente hai bases que se poden... Sí, e a Artesanía de Galicia, teño que decir que, bueno, para o país pequeno que somos unha potencia, bueno, en España e en todos lados, e gracias ao traballo tamén que se está facendo dende a Fundación, e vamos. E Belén ten tempo para Belén? Quero decir, competindo cos 25 proxectos abertos, con toda esta paixón polo que faz, tes tempo para ti, para conciliar, para a túa vida persoal, para a túa vida familiar? Pois sí, a verdade é que teño bastante, non sei como me organizo, pero sí que non me queixo, como está todo como moi solapado tamén, pois a veces xa non distingues moi ben o que é tempo de lecer e tempo de... Porque a min gústame pois sentarme por aí debaixo dun castiñeiro trenzando un tal, e eu gústame ir a buscar un artesán, facer kilómetros por aí, é que eu iso non lle podo chamar traballo, pero entón, bueno, a liña está un pouco difusa. Estou imaginando cantidad de xente dicindo, será? Eso é o que eu quero, eso é o que eu quero. Pois veña, vas á obra. E ao mesmo tempo, algún sacrificio, algunha renuncia que digas, oye, pois ao mesmo tempo que decías antes, non todos son luces de colores, non? Cousas que digas, sí que sacrifiquei isto ou renunciei a isto. Hai algo que digas, hai algo que me quitou a artesanía? Bueno, a verdade é que se poño na balanza, deume moito máis do que me quitou. Logo, en momentos de estrés ou vamos a ter en todos os traballos, e creo que é algo xa inherente á vida laboral e a todo, entón, pois non me queixo, pero sí que... Sí, a verdade é que, bueno, pois... A conta sae, pero sí, o que non sei, o meu medo agora é, pois, dentro duns anos, que non tes esa enerxía, que non, porque ata agora fun tirando sempre, non? Ben, pero é dentro de, non sei, 10 anos. Gustaríame ter xa que as cousas fosen un pouco máis fáciles, tranquilas, e que eu poida ir a outro ritmo. Iso é o que ao mellor non vai ser posible, non o sei, é que entón sí que, bueno, sacrificas isto, que parece como que agora tes que traballar o triple, ás veces. Sí, como facendo de formiguiña, non? Preparando para... Preparando, estás sempre nesas e nunca estás preparado, pero ao final sacrificas ao mellor cando xa tes uns anos ou unha idade
que eu vexo a colegas ou compañeiras un pouco maiores que a min e van como a 1000 cousas tamén a tope e digo, ui, non sei se me apetece e, bueno, ao mellor se me dedicase a outra cousa, pois igual era máis... Igual. Pero bueno, se chega ese momento xa veremos como solucionamos. Tal cual. Que dirías que foi fundamental para a visibilidade da túa marca, de Casa Atlántica, e bueno, para ti tamén como creadora, a túa marca máis persoal, a nivel comunicación, por exemplo, que foi clave, que te axudou máis? Pois, bueno, empezar en Barcelona axudoume un montón, porque de repente, sen nos pedilo nin sen facer nada, aparecíamos en un montón de publicacións, viña xente de todo o mundo, e logo aquí en Galicia, pois, ter o obradoiro artesanal, pois tamén me está axudando un montón, dache máis proxección, e, bueno, sempre é superimportante. Bueno, non sei... E as redes sociais, por exemplo, que papel, que peso? Porque, bueno, en Instagram, por exemplo, non? Que sabemos que é unha rede que cada vez costa máis facer destacar, pero claro, ao levar tantos anos tes unha comunidade moi bonita, non? Tamén, e pasan moitas cousas por aí. Que te levas un pouco do momento redes sociais e un pouco como ves que poden aportar a artesanía? Moitísimo, si, a verdade é que xa me deixaba, pero coñecín a tanta xente maravillosa, tantos, incluso clientes, claro, é que case é unha ventana increíble. Claro, é certo que hoxe en día, si que se queres visibilidade, pois xa sabes que tens que pagar e o que hai, pero fai uns anos, cando todo isto era campo, como día aquel que empezamos con nosas contas en 2013, 14, era moi guai, todo moi orgánico e moi chulo e saíron moitas cousas aquí, pero aínda así eu penso que hai que estar un pouco en todo, tampouco me vou a pôr a facer bailes en determinadas redes, pero sí que é un escaparate genial. A parte é por imaxe tamén, non? Porque xe un día ves que hai un nivel en fotografía, en produción, en todo, e penso que, bueno, ter un escaparate aí gratis, casi, fai no mellor que poidas, cuida un pouco, eu teño un pouco descuidado, pero bueno, Perdonamos. Aí está, fago o que podo, pero bueno, sí. E a inteligencia artificial, que xa mencionabas antes, está la usando, forma parte un pouquiño de algunha cousa de comunicación ou ainda non entrou no... Sei que temos que facelo e témolo falado, porque somos 3 socios agora e témolo comentado, que aparte, claro, hai que porse o día e sacarlle partido no que se poida, non? Porque é o que hai e é unha ferramenta máis, supoño, non? Entón, a verdade é que por agora non, por agora nada. Non sei como podo, seguro que hai maneiras e seguro que algún consultor me podería axudar ou alguén que tal, pero por agora... De momento están pendentes. De momento están pendentes. Belén, estamos chegando ao final, está dando moita pena, porque está sempre pasando rapidísimo, pero a penúltima, como imaginas o futuro da artesanía? O sea, como ves a artesanía galega, por exemplo, en 10 anos? Bueno, se leva un pouco, non sei, o ritmo, a como imos agora, é que penso que imos ben, pero é complicado, é que vamos a ver, o mellor que funciona agora dentro de 10 anos xa non funciona, e ademais o ritmo que cambian as cousas agora tan bestial, entón... É que me custa moitísimo imaginalo, porque de repente xa en 2 anos cambia todo, que é increíble, en 10, pois non sei, gustaríame imaginarmo como que seguise a feira de Agolada e estivese chea de xente xoven facendo cousas maravillosas e que, bueno, non sei. Pois deixámolo máis como desexo. Utópico, pero utopía real. Non, pode. Eu penso, eu súmome totalmente ao soño tamén. Sí. Bueno, hai unha pregunta que che deixou a última persona que se sentou nese sillón, que foi Ana Tenorio, de Witchnitz. Si pudieras permitirte estar un año sin trabajar para vivir, o sea, para comer directamente, ¿no?
a gastos pagados, ¿no? Unha especie de Sí. año sabático, que harías? É que se che son sincera, vou parecer un pouco tola, pero igual me poño a facer o mesmo que estou facendo agora, Porque, en serio... Mira, ves? Sí, sí. É que eso é a mellor proba de que, do que decías antes, o sea, que realmente non tes claro se é traballo ou non é traballo. Sí, sexa donde sexa, na ubicación, pero tampouco me vexo, ai, non. Bueno, pois Sí. genial, encántanos. Que bonita a encántanos. pregunta de Ana, que Encántanos. linda, Pois xa sabes que a última pregunta tócache deixala a ti para o próximo invitado do podcast. Así que, o que ti nos digas, anotamos. Vale. Que lle preguntaría, non sei, de que peza ou pezas te sintes máis orgulloso ou orgullosa? Por qué? Se quere contestar. Moi ben, genial. Belén, gracias de verdad por toda a xenerosidade e por todo o que tes compartido aquí. Moitas gracias a ti. Gracias a ti por darme a oportunidade. Eu síntome unha privilexiada, xa cho dixen ao principio, non contaba coa invitación, non sei se a merecía, pero... Desde logo. Pero, bueno, Desde logo que para sí. min foi un placer. Gracias, de verdad. ¿Por qué nos sentimos atraídas por lo artesano? ¿Será porque estamos cansadas de lo seriado y de lo masivo? ¿Será porque hacer nuestra pequeña gran revolución cada vez que elegimos un producto creado sin prisas nos hace sentir bien? ¿Será porque lo auténtico se halla lo que ha sido pensado con calma y fabricado sin moldes? Quizás solo necesitemos huir de vez en cuando y lo artesano nos ofrezca las vías de escape directas hacia la inspiración. Nos vemos en el próximo viaje, ya sabes, en un nuevo capítulo del podcast Dane Boa. Dane Boa, un proyecto de DoGo y Taco, patrocinado por la Fundación Pública Artesanía de Galicia, Xunta de Galicia. Creado y dirigido por María Gómez Domínguez, con producción audiovisual de Javier Valenzuela, dirección audiovisual y edición de Sandra García Rey, diseño y ambientación del set de Patricia Muñoz, auxiliar de producción Verónica García Tineo, animaciones de Tamara Ruiz, consultor de podcast Leo Menéndez. Agradecimientos para Artesanía de Galicia y Galería Vilaseco, Os Casares.